Para min, que por exemplo estaba acostumbrada a formacións típicas, puras e duras, de PowerPoint, ler, escribir. Foi unha maneira de aprender diferente, e creo que a forma de levar o traballo, a forma de facer grupo, e a forma de poñer sobre a mesa certos temas que son incómodos, de falar, que axuda moito a poder sacarlle todo o partido a virada. A min o coaching quizás era o que máis medo me daba de virada, ou o que máis me desconcertaba. Nunca fixera coach. Cando fun a primeira sesión fun moi nerviosa. Tocoume un coach que de principio igual eu pensaba que non era o perfecto para min, pero que saín da primeira sesión sorprendida do camiño polo que me levara, das cousas que lle contei e da confianza que sentín falando. Creo que é un sitio onde é desexable chegar, que é un camiño cara ao que teríamos que ir para o benestar tanto das organizacións como dos traballadores. Creo que é posible, pero que as persoas que fagan ese cambio teñen que estar convencidas de que queren o cambio e de que non lle teñen medo a ese cambio, é o que poida vir. Creo que as persoas que queiran realizar este cambio necesitan primeiro facer un traballo persoal, asumir que queren realizar ese cambio e así poder implementalo dunha maneira que beneficie tanto a asociación como aos traballadores como ao equipo. E creo que ten que haber unha cohesión de equipo e unha claridade de que todos queremos camiñar hacia o cambio. En Amipa, eu empecé en Amipa fai relativamente pouco, pero virada fixo que a forma na que se traballa coas persoas cas que traballamos, para as que traballamos, cambiase. Virada fixo que as persoas do equipo se valorasen máis, e virada fixo que ese equipo siga vendo aos novos virada como unha ferramenta e como unha potencialidade moi grande. En Amipa dice que virada cambia vidas. E agora estou convencida de que sí.